Domingo 14 de febreiro, día dos namorados e día tamén das batucadas. Eu hoxe teño non unha, senón dúas citas aquí na Alameda de Marín e máis concretamente no Palco da Música. E aquí está o noso primeiro invitado de hoxe. Hola Carlos, que tal estás? Hola Maica, que tal? Bueno, véxote preparadísimo. A ver, imos empezar xa pola camiseta. O sexa que eu non podo dicir batucada, polo visto é bloco. Bueno, o bloco son as diferentes marchas, bandas que se hai en Brasil. Unha cousa de reunión, de amigos, e nada, ir a tocar e pasalo ben. Pois seguimos polo nome. A ver, Maracumbé, que significa? Este nome realmente é un tipo de ritmo que se utiliza cando hai unha ceremonia, unha boda. Ao acabar o acto religioso utilízase varios tipos de cancións, en Brasil. Varios tipos de cancións e tal, e cando o punto álxido da festa, de jolgorio xa, de celebrar toda esa ceremonia, pois hai unha parte que se chama Maracumbé, que é un ritmo xa... Locura total. Locura total. Fálame de teu pai un pouquiño. Bueno, meu pai, aparte de ser meu pai, músico de toda a vida, conocido como Johnny, pois eso, desde os 16 anos, tocando a batería, pois, por toda Galicia. Cando un se jubila, hai que facer algo coa xente que se jubila. E na comparsa os paparrulos leva toda a vida tamén. Na comparsa nos paparrulos, o sea, en trompos os pés, tamén tocando, e como menos, pois tocar co bloco tamén, con 79 anos que ten xa. Moitísimas gracias, Carlos. Queremos vervos en algunha actuación, así que imos dar paso a algún dos vídeos que nos enviaron. E nós seguimos de Entroido e seguimos coa máscara. Estamos con Uxío de Batucada Os da Cañas. Contanos cando empezastes a... Bueno, pois formamos a Batucada ali polo ano 2014. Somos un grupo de xente entre 10, 12 músicos. E a verdad que levamos uns anos moi contentos e cada ano queremos facer máis. E fálame un pouco tamén do Festival Ruxe Marín, sí, onde o celebrades na Granxa de Briz. Correcto, na Granxa de Briz de Marín. O fixemos o ano 2019, quedamos moi encantados, queríamos facer outra no 2020, pero polo tema do Covid non podemos, unha pena, verdad? E no desfile de Entroido, concretamente, tamén ides coa comparsa Os da Caña. Imos polas rúas cunha carroza, e por parte da batucada imos a pé. Que instrumentos hai dentro da batucada de percusión? Pues este, por exemplo, é un... Este é un timbao. Timbao? Hai surdos de corte, surdos de dobras, repiques... A ver, axúdame aí un pouquiño. A ver, como queres tocar, máis ou menos? Ensíname un pouquiño. Pois podes facer... Así? Mais ou menos vai ben. Ahora tens que facer isto. Aí vai ben, máis ou menos. Bueno, que ben non ves con nos a tocar. Moitísimas gracias, Uxío, pero queremos vervos en acción, as vosas actuacións, xa que aquí agora mesmo só podemos estar ti máis eu. Imos ver de seguido uns vídeos que nos pasaron os de Batucada Os da Caña.